0, Compostela 0, Sociedade Deportiva Logroñés 1, Celta B 0, Racing de Santander 1, Racing de Ferrol 0, Cultural Leonesa 1, Sporting B 0, Zamora 1, Oviedo 0, Aviles 2, Burgos 0, Marino del Banco 6, Noja 0, Coruxo 0, Tropezón 1, Ourense 0, Unión Deportiva Logroñés 0. Con mal que pasa Gustavo Varela cando os nosos non marcan goles. Oxe ningún, Gus? Boas noites, que tal? Non vou dormir. Bueno, sí, dormir dormirás, pero a verdade é que é triste, non? Non haxa ningún gol. 0 goles, sobre todo que lle aconteceu ao Celta B e ao Coruxo, que perderon dun xeito moi cruel. Sí, é que están nunha situación moi complicada. Moi complicado os dous. Comezamos co encontro sobranceiro desta xornada, non? Sí, era o encontro que todo o mundo agardaba, ese Racing de Santander, Racing de Ferrol, duelo directo entre os dous primeiros clasificados e un duelo directo que se decidiu no primeiro minuto de partido. Probablemente polo xogador ou por un dos xogadores máis determinantes que hai na categoría, por Koné. E o Racing fai moito isto, Tito, esas saídas en tromba e adoita marcar sempre nos primeiros 10-15 minutos. Este partido tan importante marcou no primeiro minuto. Sí, ademais decantou. A forza do Sardinero é impresionante, que teñen que xogar con eso, con ese matiz emotivo e ao final sacaron o partido. E o que é impresionante é como xogan, todo o equipo xoga derrador dese dianteiro, Koné, que o ano pasado en segunda división nin tan sequera era o eixo do equipo. Quero dicir, non era o dianteiro centro, era un xogador de banda. Sí, pero as categorías están para algo. Entón... E esta, perdón, Tito, é outra xogada que ou dúas xogadas que marcan o partido. En 4 minutos, sí. 2 cartóns amarelos para Antonio. No primeiro parece que non hai queixa, non? Nin sequera el se queixa, pero este segundo sí, é máis dubidoso. E en inferioridade numérica... Que minuto era, Gus? Era o minuto 34. Claro, que era moitísimo tempo por diante, claro. E así tivo que xogar o Racing. Ainda así veremos que o Racing tivo ocasións para facer o gol do empate. Tamén é certo que o Racing de Santander tivo as súas, como non con Koné, pero ocasións o Racing tivo esta xogada longa con Manu Barreiro, Rubén Comesaña e a pique se está de rematar Víctor Vázquez. O Racing de Ferrol mantívose grazas ás paradas de Camacho. Esta foi realmente extraordinaria, aí sacando unha lúa prodixiosa, o disparo de Iñaki, e o Racing de Ferrol puido empatar contra o final con esta ocasión de Manu Barreiro. Deixan esa volea complicadísima que marchou a Rentes do Pau. O final 1-0, o Racing que segue segundo, é a boa noticia, pero ollo que se escapa o Racing de Santander. 5 puntos agora de diferenza entre os dous Racings, e como di Gustavo, de todos os xeitos o Racing de Ferrol continúa nesa segunda praza dunha clasificación na que Ourense perdeu a oportunidade de subir máis chanzos, non, nesa táboa clasificatoria. É que Ourense, no caso de gañar, podría poñerse moi preto do cuarto posto. Bueno, Ourense xa sabemos todos que está noutras leas económicas, e tamén a Copa Federación da que vai a xogar a final. Esta mesma semana conseguiu superar o Balmaseda e vai a xogar dobre partido diante do Guadalaxara, que é outro equipo que está moi arriba no seu grupo na segunda división B. Moitos frentes abertos, non, Ourense? Sí. É difícil manter o alto nivel en todos, non? O extradeportivo xa é difícil. E o gran problema do Clube Deportivo Ourense, Tito, é o gol. 27 goles e dos 13 primeiros clasificados agora mesmo na categoría o que menos goles leva marcados. Claro, se ao final queres estar arriba, pois é importantísimo que teñas capacidade goleadora, porque, bueno, sí que está fenomenal o aspecto defensivo, pero se non hai goles non hai campeonatos. Aspecto defensivo, perde a Josu, veremos por canto tempo por esa entrada brutal de Iriarte. Que é unha entrada absolutamente descompensada. E o árbitro sacoulle cartón amarelo. Unha entrada a propósito, vese perfectamente. Non sei que problemas terían no partido, pero... Igual viña do partido de ida, xa ven Luisito como deixaba o primeiro tempo con cun cabreo bastante importante. Estrano, non? Sí, non tanto. E na segunda metade, grandes ocasións. Falla o gol no Clube Deportivo Ourense. Aí estaba esta oportunidade de Javi Hernández. Gran acción individual. Faino todo ben, agás, bueno, o que marca a diferenza no fútbol. Tamén é certo que a Unión Deportiva Logroñés, que é un equipo que se está a xogar a permanencia, un equipo cun presuposto bastante alto, tivo a súa ese remate de Goñi que se foi ao traveseiro. Ocasión clarísima. E Ourense tería unha última, minuto 87 de partido, tamén nas botas de Javi Hernández. Por certo, deixou de chover, o campo xa non está tan mal, segue sen
Eso está mal, ¿no? Eso está mal. Vai mellorando. E a última oportunidade foi para Javi Hernández, unha mágoa que o Ourense non puidese acertar nalgúna desas 2-3 ocasións que tivo, porque estragou unha boa oportunidade de achegarse ao cuarto posto. Xogamos o mércores, pero así é moi complicado. Se non tes gol ao final, o que non é normal é que un equipo con 27 goles a favor pois este pelexando cos mellores. O normal é con esos goles que estiveses en posto de descenso. Por eso que o equipo pouco lle podo reprochar, pero sí que en ataque non estamos ben. As declaracións de Luisito, como sempre, moi claro, falando pois iso, das cousas que lle pasan ao seu equipo. Imos co Compostela. O Compostela que Tito conseguiu a regularidade que lle faltaba noutros momentos do campeonato, que, bueno, falábamos ao longo de toda a xornada, a media inglesa. Sí. Últimas 5 xornadas, gañan a casa, empata fora. Sí, o Compos tan pronto se deu conta de que tiña que equilibrar o aspecto defensivo, o balance defensivo, sacrificar a mellor un poquinho ese fútbol que tiña, pois empezou a sacar puntos. Por certo, aquí anularon un gol a Rojas, non se ve no momento do saque do porteiro se está máis adiantado. Parece que sí, que está máis adiantado que Manuel Castiñeiras, pero como non estivera máis adiantado, íalle pesar o erro a Adrián Laureda. Sí. Bueno, non pasou nada. Non pasou nada. Ergueu a bandeira o asistente e quedou nunha anécdota. Que non pode ser, claro, o sol, co inverno que levábamos, é que afecta moitísimo, non? Non están acostumados os porteiros. Lóxicamente. Oportunidade para Jimmy, despois esta ocasión do Caudal, o Caudal que tamén se está a xogar moitísimo, un equipo que ven de xogar o ano pasado a fase de ascenso e que este ano está en bueno, leva toda a temporada en postos de descenso. Sacou Manuel Castiñeiras na segunda metade, esta probablemente fose a mellor ocasión do Compostela, o lanzamento de José Luarrentes do Pau, e despois veremos unha do Caudal de Jano. Pero bueno, o Compostela eu creo que sacou a cabeza, 34 puntos, son 5 máis que o Celta B, que é o equipo de promoción de descenso, e xa son 8 máis que o Caudal e que o Coruxo, que son os dous equipos que están en postos de descenso. Eu penso, non sei se coincidides comigo, que pode respirar tranquilo polo menos 3-4 xornadas. O partido da próxima semana, que creo que é un Celta B Compos, creo que vai a marcar o futuro, principalmente do Compos, non? Porque o Celta B tendrá que todavía sacar máis situacións, pero o Compos, se saca o partido da próxima fin de semana, tendrá prácticamente media cousiña feita. O final, en Caudal, empate a 0. Un rival que apretó mucho, un rival necesitado, que tuvo más intensidad que nosotros, que ha llegado más veces al área que nosotros. Pues al final, un punto que para nosotros, después de ver lo que ha sucedido, pues bueno, creo que no hemos merecido, pero lo hemos sacado. Como dicía Tito Ramallo, que ese Celta B Compostela é un partido do máis interesante, pois aí está, xa, en directo, a vindeira semana, o domingo, ás 4:30, na Liga das Cidades, importantísimo, tanto para o Compos como para un Celta B, que perdeu, ao contrario que o Racing de Ferrol, que foi na primeira xogada do partido, na última. Na última. Realmente un partido, esperemos que non teña moitas consecuencias, porque é un deses resultados, Tito, que fai moitísimo dano. Sí. Rival directo e perder no minuto 84, 85. Sobre todo porque a semana pasada conseguiron ese resultado tamén prácticamente O final. no final, volver a puntuar para un equipo que está baixo era importantísimo, con un punto que satiñas e se vai no último minuto, bueno, te volve a baixar a moral. Mira o gol, ese erro de cálculo de Rubén e a cabezada final do central de Miguel Ledo, como dicimos, minuto 84, pasou o mesmo que lle pasara contra Cultural Leonés, e que os partidos do Celta B decídense nos últimos 5 minutos. As 3 últimas xornadas houve que agardar ata ese momento para decidir o partido, uns a prol do Celta e outros en contra. Ademais, con un dos rivais que están aí pelexando con eles, e que, bueno, ahora mismo os enfrentamentos directos van a ser importantes. O Celta B, o pior parado desta xornada, xunto a un Coruxo que sufriu unha derrota no Bao, que esta sí que fai dano, Sí, eu creo que coa que ninguén contaba. A non é definitiva, queda aínda moito, pero
Bueno, o Coruxo, resultado... lembremos que ten ese partido aprazado diante do Oviedo, que vai ter por diante unhas xornadas moi determinantes, pero puntuaron os equipos que ten por riba na clasificación, agás o Celta B, e perdeu diante dun rival directísimo. Logo de 4 xornadas sen coñecer a vitoria, o Coruxo saltaba o terreo de xogo consciente da importancia do encontro ante o Tropezón, un rival directo na loita pola permanencia. Facíao con Brais na portería en sustitución do seu porteiro titular Fernando, que cumpría un partido de sanción. Na primeira metade o equipo vigués dominou o partido con numerosas chegadas de perigo á área dos cántabros, ocasións que os de Rafa Sáez non conseguiron materializar. Para o técnico galego a responsabilidade pesou demasiado nos seus xogadores. Y yo creo que el ir fallando una ocasión tras otra sí que nos fue restando confianza para la siguiente, y el hecho ya de no ser capaces de materializar como mínimo una antes del descanso ya nos puso una situación complicada para el segundo tiempo. Nesa segunda metade, no minuto 60, chegou unha das poucas xogadas de perigo do Tropezón, que soubo aproveitar Álex. Un gol que deixa o Coruxo non só nunha situación perigosa na táboa clasificatoria, senón tamén moi tocado psicolóxicamente. Perder el partido, pues bueno, siempre es doloroso, y en este caso pues deja un pozo clasificatorio negativo para nosotros, pero lo peor será eso, entrar en dinámica de malos resultados y no ser capaces de salir de ella. Xa en tempo de desconto, a piques estivo o Coruxo de empatar un partido que, a pesar do respaldo da afección, deixa o equipo vigués nun pozo do que non parece poder sair. Pois ata aquí o repaso a esta mala xornada para os nosos na segunda división B. Antes de pasar á terceira, Carlos, que temos por aí nas redes sociais? Con ánimos no Twitter, por exemplo, Siri Díaz di que o Racing de Ferrol merecía gañar, que son moi grandes. Manu Rodríguez di que o Celta B